Meu tío Braulio morreu de desgracia. É certo, pero eu non lle afinquei. Pasaron xa 3 anos e aínda se fala del con moita queda. Era un home pouco dado ao traballo, dende que voltou do servicio. Moi chusco e compangueiro, amigo da troula e das romarías, pero morreu, e houbo que poñer loito, todos como curas. O meu pantalón de cada día é negro, cada vez menos negro, porque as remontas e remendos sobrepostos son do que cadra. Tamén ando cos botóns escuros na camisa, pero vestir así ou de outra maneira tanto me ten. O que me amola é quedarme na casa os días de festa. Chega o San Pedro, ou o Carme, e eu encerrado, metido na gaiola como un rulo, e todo pola morte do tío, que desgracia. Di meu pai que o loito non reviveza a ninguén, pero a madriña comeza a bagoxar polo seu Braulio. E dalle con que era un bo mozo, espelido, un anaco de pan, que sei eu, e o loito segue. Ben me acordo cando o tío Braulio chegou de África. Viña negro como a un chamizo. Sabía contos de meigas e un eito de xogos moi paveros. Semellaba un lareta das feiras. Os mozos da aldea corrían para a nosa casa con mentes de escoitalo e xogar con el. Algúns pilláronlle os moldes e arromedábano por aí. Pero anque lle doía o oso para nagarse, meu tío sabía que ningún está en pan por dormir, nin por xogar a andar de palique, e botouse ao traballo, con moita tristura, pero botouse. Como non estaba afeito nin tiña gana de afacerse, andaba esmangoletado, batendo en todo de mal xenio. Por eso aconteceu o do carro. Foi por Molime ao coto de Guillal e cando baixaba antepuxo o gando para manter a carga coa forcada. As vacas reviraron, saíronse do camiño e o carro deu volta. Meu tío quedou entrillado baixo da roda, non puido berrar sequera. Dous homes do xulgado estivérono cuidando un día enteiro. O médico fendeulle a testa para saber de que morrera, nin que o fixera para roubarlle os miolos, pois ben se sabe que o esmagou o carro. Si ata tiña o cabezote de eixo espetado na barriga. Pero arredos demos que había que facelo porque era o seu deber, e que sei eu. Renegou con meu pai e meu pai con el, pero saiu coa súa. Foi moita xente ao enterro, e inda hoxe se fala na aldea daquela desgracia. Pero eu non tiven culpa de que dese a volta ao carro. Encamparon ao loito hai 3 anos e con el sigo, sin poder ir ás foliadas, nin vestirme de vello no entroido. Nunca quixen arrepoñerme por non ver chorar a madriña. Ela pensa que os botóns negros da miña camisa fan máis levadeiro o purgatorio que seguramente atura o tío Braulio. Na coresma sentime máis ledo que antes, ao revés de todos. Din algúns que a coresma é tempo de poñerse tristes porque nos fai lembrar a morte. A nosa morte é máis a de Noso Señor. Paréceme que cavilar neso é bo para os vellos. Eu non quixera morrer novo. Dis que os rapaces somos anxos. Cando morreu Pepiño de Candau, metérono nunha caixa branca, porque era un anxo. Así mo contou a madriña. Na morte de Noso Señor cavilo algunhas veces. Arrepíame velo sangando, en coiro, coas mans e os pés cravados á cruz. Ademais da dolor, é unha burla que se faga eso a alguén. Anque non fose Deus, igual dá mágoa ollar as súas feridas. Non sei por que hai xente que ten un tempo para cada cousa. Tempo de tolear no entroido e logo facer de choróns na coresma. Se non fose pola morte do tío, eu tamén sería así. "Para onde vas, tolo? Para onde van todos?", di meu pai. Pero como o loito faime andar de coresma arreo, cando chega a coresma de certo atopo os demais igual ca min. Peor ca min. Despois, se non me divirto de verdade, divírtome coa xente, que troca de cariz según o calendario.